Vou ensinar as miñas dedas. Quedei tan contenta co capítulo dos dedos que hoxe vou me animar e vouche mostrar as miñas dedas. Mira, son estas. Para que os saibas, as dedas son os dedos dos pés. E nin no portugués nin no castelán teñen unha palabra específica como temos nós. Chincha. Non imos meternos en profundidades, pero o máis común é distinguir dúas dedas. A deda gorda e a deda pequena. As outras non teñen tanto protagonismo. Digo cho eu.